Xa está ben. Buenos días. Buenos días. Eso sí, Por lo menos, despois do resto, sí, eso que hace. eu prefiero que os italianos. Xa temos a coisa buscando. Así que temos letras aquí nas portas que deixamos. Xa veces. Resto nada. Buenos días. Buenos días. Buenos días a todos. Abrimos la sesión. Ruego silenciar los móviles a todos los asistentes, incluido la bancada, para que haya un fluido pleno. Bueno, empezamos la aprobación das actas da sesión anterior. Hasta o 7 de 2021, do 7 de outubro do 2021. Votamos, Teño algo que decir. pois tira a palabra. Pois se levanta o dedo, eu teño que estar mirando con vostede. Tira a palabra. Que ten que dicir? Vamos a ver aquí, na acta do 18 de junio, que aparece nesta acta, A terceira. non, é esta, 7 de outubro, na primeira página, pon que, bueno, se somete a votación e hai 7 votos a favor, 5 do PAI e 2 do PP. E non entendo porque pon unha abstención do PAI por non asistir á sesión. Se supón que se non asiste non hai tal abstención, non? Bueno, pois é unha observación que fai o secretario inmediatamente. Vale, votamos, votos a favor, en contra, abstención. Muy bien. Seguimos. Aprobación da acta do 6 de 2021, do 4 de agosto de 2021. Ten algo a dicir? Sí. A ver. Bueno, parecenos moita casualidade que despois de que xa van por menos 2 ocasións sin aprobar esta acta porque faltaba documentación, pois resulta que agora volve vir, bueno, incorrecta. Desde logo, o que pasou non ven reflexado para nada nesta acta. Non se di en ningún momento, cando se fala da mancomunidade, que o alcalde pois di que só mandaban as máquinas da mancomunidade cando chovía. Non se fai alusión para nada aos motivos da expulsión tanto do meu compañeiro Santi como a do meu. E para nada tampouco se fai referencia aos motivos das reiteradas chamadas ao orden. Tampouco aparece en ningún momento as faltas de respeto hacia min, incluso con comentarios fora de lugar como que necesitaba medicación, parecen o suficientemente graves como para que aparezcan na acta. Entonces, desde logo vamos votar en contra si
si non ben reflexado eso, e tampouco non ben reflexado que vostede non nos deixou falar nos decretos da alcaldía. Entonces, desde logo, para nós esta acta non é válida. Aquí hai unhas normas e os decretos son para dar conta. E se quere falar algo nos decretos, siga as normas, para as preguntas na próxima vez, cando teñamos. Outro a favor? En contra? Siguiente acta. Acta 8/2021, 26 de noviembre. ¿Ten algo que dicir? Nada. Outro a favor? En contra? A favor. A favor? A favor. Todos a favor. Muy bien. Vale. Siguiente punto. Expediente 288-2021. Asunto: separación voluntaria da Mancomunidade de Terra Rodeza, considerando que pola alcaldía se ordenou mediante providencia de fecha 19 de octubre de 2021 la incubación de expediente para proceder a la separación voluntaria de este ayuntamiento de la Mancomunidad de Terra Rodeza por los siguientes motivos: poca aportación de la entidad a favor del ayuntamiento de Golada, elevado coste para el ayuntamiento de Golada en relación a los beneficios que aporta. Sería necesario dotarla de mayores contenidos y competencias, más allá del uso de la maquinaria, cuyo periodo de uso muchas veces es insuficiente y sobre todo es un inconveniente no poder disponer de las mismas cuando se precisan. A mayores de la espera, se debe señalar que los ayuntamientos cuentan con las máquinas cuando las condiciones meteorológicas son adversas. Somos coincidir en inverno, de otra vez, y tenemos las máquinas equipadas. El Ayuntamiento de Golada prefiere invertir en maquinaria propia para poder realizar todas las tareas lo antes posible, sin tener que esperar plazos de la Mancomunidad. Considerando que el procedimiento de separación voluntaria de municipios de la Mancomunidad se regula en el artículo 143 de la Ley 5 del 1997, de 22 de julio, reguladora de la Administración Local de Galicia. Considerando que, de conformidad con el artículo 143 primero A de la Ley 597, del 22 de julio, reguladora de la Administración Local de Galicia, a iniciativa corresponderá al Pleno de la Mancomunidad de oficio o instancia de los ayuntamientos que la constituyen. Considerando asimismo lo dispuesto en el artículo 36 de los estatutos de la Mancomunidad sobre la separación de la misma, considerando que, una vez que se realice el pago de las obligaciones que presente el Ayuntamiento de Golada con la Mancomunidad de Terra Rodeza, en relación con la aportación del ejercicio 2021, se cumplen todos los requisitos necesarios para la separación voluntaria de la Mancomunidad. Considerando que el expediente se tramita con arreglo a las disposiciones contenidas de la Ley del 7 de 1965 del 2 de abril, reguladora de las bases del régimen local, y en la Ley 5/1997 del 22 de julio, reguladora de la Administración Local de Galicia, visto los informes emitidos por la Secretaría y la intervención de este Ayuntamiento de fecha 18 de octubre de 2021 y 8 de noviembre de 2021 respectivamente, de conformidad con todo lo expuesto y visto, se propone al Pleno de este Ayuntamiento, en virtud de las atribuciones conferidas por el artículo 22.2b, en concordancia con el artículo 47.2g de la Ley 7 de 1965 del 2 de abril, reguladora de las bases del régimen local, y 143 de la Ley 5/1997 del 22 de julio, reguladora de la Administración Local de Galicia, la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, la separación voluntaria de este Ayuntamiento de la Mancomunidad de Terra Rodeza con manifestación expresa y asumir el abono de todos los gastos que se originen con motivo de la separación, así como por parte del pasivo contraído por la Mancomunidad a cargo de este Ayuntamiento. Segundo, remitir el presente acuerdo a la Mancomunidad a los efectos de que se inicie el correspondiente procedimiento administrativo y previos a los trámites que procedan se acuerda la separación voluntaria de la Mancomunidad. Tercero, facultar al alcalde, tan ampliamente como proceda, el derecho para adoptar cuantas decisiones requiere el cumplimiento de los apartados anteriores y para la firma de los documentos que sean necesarios en dichos efectos. Tenga palabra. Bueno, non entendemos, como neste caso, se vostede tiña tan claro que quería marchar da Mancomunidad, xa se nota que con moitas cousas vostede é un chapuzas, porque non se opone nin
bueno, facerlle o comunicado que lle tiña que facer á Mancomunidade, e volvemos agora con este tema, a pesar de que no mes de agosto vostede trouxe unha moción cando, bueno, non sabía, lógicamente, que así nos fan as cousas na Mancomunidade. Sorprendentemente, sai na prensa dicindo que os traballadores da Mancomunidade son buenísimos, traballan moi ben, e logo quere prescindir deles. Bueno, non se entende moi ben o que quere vostede. Igual se quere facer famoso, como o tema dos festivos parece que non lle saiu ben, igual o quere intentar con isto, non? O que pretende vostede, desde logo, é quedar aislado do resto da comarca, xa non se lle viu para nada en ninguna reunión da Mancomunidade, esa era o interés que vostede tiña na Mancomunidade, en calquera acordo que se houbera que tomar ali para o Concello da Golada. Nós seguimos dicindo que esta é unha mala decisión, que lle está causando un gran perjuicio ao Concello da Golada, e o tempo nos dará a razón. A falar dos acuerdos, primeiro vostede tiña que estar na reunión de alcaldes que tuvemos cos alcaldes. E de segundo, nada teñen que ver os traballadores que a Mancomunidade. En principio, entendemos que son moi mal pagados eses traballadores, que son os auténticos profesionales. Nós como non somos políticos, poñamos as cousas moi claras ao presidente da Mancomunidade e aos outros alcaldes. Ou se modificamos os estatutos, ou nós non queremos saber nada da Mancomunidade. Porque se nos toca eses 15 días de inverno, por acaso está no Miñón, non choveron 2 días nada máis, pero imagínate que choveran todos. Que facíamos? Pagábamos un montón de dinheiro, aparte de pagar o gasoil, a pagar todo, e non tiñamos as máquinas. Así, entendemos que o Ayuntamiento da Golada é para a xente toda de Golada, facer as estradas, as vías públicas, tendo un mantenimento moitísimo mellor adquirirnos a maquinaria dos escartos, que o estamos demostrando con creces. Entonces, pois, personal que temos aquí tamén moi cualificado, e facemos novos traballos. Moitas gracias. ¿Ten algo que dicir? No. Votamos. Outro a favor? Votos en contra? Terceiro punto. Proposta da Alcaldía ao Pleno relativa á aprobación da Conta Xeral do Orzamento 2020. Vista a Conta Xeral do exercicio 2020, xunto con toda a súa documentación anexa a mesma, segundo a legislación vixente, visto que o titular de intervención municipal procedeu á formación da Conta Xeral desta corporación correspondente ao exercicio económico 2020, xuntamente con toda a súa documentación anexa ao mesmo, visto que se finalizaron devantidos traballos e obtida a documentación correspondente á intervención municipal procedeu a emitir na data do 13 de setembro de 2021 os correspondentes informes da aprobación da Conta Xeral, visto que con posterioridade a Comisión Especial de Contas do Concello, en sesión celebrada en data 15 de outubro de 2021, emitiu o correspondente informe preceptivo en relación á Conta Xeral desta corporación relativo ao exercicio 2020. Visto que mediante o anuncio publicado no Boletín Oficial de Provincia número 210 do martes 2 de novembro de 2021, a Conta Xeral, xuntamente co informe da devantida comisión, foron obxecto de exposición ao público durante o prazo de 15 días, durante os cales os interesados puderon presentar reclamacións, reparos ou observacións. Visto de que, conformidade co contido da certificación librada polo Secretario de Intervención da Corporación durante o plazo de exposición ao público da devantida conta, e 8 máis, non se presentaron as seguintes alegacións de conformidade co disposto no artículo 22.2e da Lei 7.985 do 9 de abril, reguladora das bases de régimen local. Proponse ao Pleno a dotación de maioría simple do seguinte. Primeiro, aprobar a Conta Xeral do exercicio 2020, que está integrada polos seguintes documentos. Primeiro, balance. Segundo, conta do resultado económico patrimonial. Terceiro, estado de cambios de patrimonio neto. Cuarto, o estado de fluxos de efectivo. Quinto, estado da liquidación do orzamento. Sexto, a memoria. Segundo, proceder con a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación
que integra a fiscalización do Tribunal de Contas da Cámara de Contas, tal e como se establece no artículo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, e, en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica do 2012, do 17 de abril, de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera, e de má normativa concordante ao Ministerio de Facenda en función pública. Ten algo que dicir? Vai a falar Sí. ahora. Bueno, vamos a dar unhas notas simples do que é a conta xeral, porque, bueno, daríanos para debatir moitas horas. Entón, vou empezar dicindo que a 31 de diciembre de 2019 quedaban de fondos líquidos, é dicir, cartos que había nos bancos, 458.500 euros. A 31 de decembro de 2020 quedaban 257.600 euros. Dan como resultado de 200.900 euros gastados. Podemos pensar en que inversións se levaron a cabo para gastar esa cantidade, que tamén nos daría para amplias horas de debate, pero o que nos chama ao noso grupo poderosamente a atención é precisamente un documento que é a conta 413. Neste documento é onde quedan reflexadas as facturas do ano 2020 e que non se poden pagar porque non hai crédito disponible no presuposto de ese ano. A vostede, señor Caro, que tanto lle gusta falar do anterior equipo de goberno, do que eu, ademais, formei parte, debo decirle que sempre se pagaron as facturas e nunca se deixaron facturas pendentes dun ano para outro, ollo, sen existir consignación presupostaria para elas. Aparte de que vostedes deixaron estes 126.000 euros sen pagar, o que é peor é que os deixaron sin consignación presupostaria para este 2021, que afectarán a liquidación deste presuposto. Partimos, ademais, de 126.000 euros menos que levamos arrastrando do ano 2020. E podemos pensar aquí que, eses 126.000 euros que quedaron sen pagar foron polas circunstancias da pandemia, o tema COVID, o 2020 foi un ano especialmente difícil, e aquí preguntámonos, 126.000 euros en paliar efectos da COVID? En que? Porque realmente vostedes o que fixeron foi ensobrar mascarillas e repartilas entre os veciños, que, por certo, na miña zona, encargouse o señor Tenente Alcalde, a miña casa non chegaron, debeu de ser un erro, non sei. E tamén nos móveis de dispensadores de xel hidroalcohólico, non? 126.000 euros, repito. Están vostedes afundindo o Concello, é dicir, vamos camiñar a bancarrota, non hai un control de gasto, fanse as cousas ao chou, a pesar de que temos en nómina a unha consultoría para esta xestión económico-contable. Cando xa contamos ca figura do secretario municipal, non? Que antes non tiñamos, pero agora xa está. Que, por certo, deixese guiar un poquinho por ele, que así evitaremos os reparos en certas facturas. Vaya terminando. Perdón, continúo. Vaya terminando, por favor. Desde aquí pedimos... Non me desvío usted. Vai ao grano, vale? Sí, continúo. Aquí estamos sempre no mismo. Continúo. Tedes o vicio. Continúa xa, Carlos. De desviar os temas do Monte Farelo pasar ao Monte Frado, e vida de volta. Simplemente un apunte que me debo agora. Perdón. Venga, siga. Bueno, dende aquí pedimos que se poña a un lado. Que se poña a un lado, que deixe que xente máis competente se poña ao frente. Vostede siga cas súas bulerías de piscina climatizada, que dende logo que máis necesita abogada. Siga vostede tamén facéndose fotos con toda a canta maquinaria do Concello está a traballar. Vostede súbase e fagas unha foto. Que dende logo sabemos perfectamente que vostede está capacitado para todo. Vostede está capacitado para todo tipo de traballo, menos para o que se lle encomendou, que é xestionar este Concello. Moitas gracias por a súa intervención. Nós non queremos entrar en debates externos, pero si lle vou apostillar é o seguinte, falando de facturas. Non desvíe tema, estamos falando. Non estamos falando de facturas. Podemos decir... Por favor, Como se van a por pagar favor, os cartos? usted non tuvo a súa intervención. Entonces, agora, Vostede se desvía do tema. por favor,
creo que ainda estamos pagando facturas do ano 2010. Home, por favor. Que se está pagando. Silencio. Mentira. Silencio. Ahora estou intervenindo eu. Como vamos a interrumpir, chamo a orde. Vamos a ver. Aquí, cando nós collemos un concello, teña que escuela de auditoría. Contestemos. Onde está a auditoría? Queren calar. Queren guardar silencio, por favor. Ainda estamos pagando as facturas que supuestamente, estaban nun fichón. Que para eso o Concello foi intervenido, estando aquí o Partido Popular, creo que foi no ano 2008. E a raíz deso, pediuse un crédito millonario para pagar as facturas atrasadas, que, por cierto, están aí baixo. E ben é verdade que casi xa acabamos de pagar todo iso e fixemos un esforzo titánico. Iso quere dicir que se antes non se pagaban as facturas, só houve que pedir un crédito para pagar esas facturas, pero nós agora estamos pagando ese crédito. Pero vostede, perdón, Estamos solo isto pagando. é... Non me interrumpa, por favor, Vostede pida a cando palabra. entrou no Concello, Pida a palabra. 2010 ou agora? A ver se nos- Vostede está falando da situación do Concello 10 anos. Estamos arrastrando, Vostede este entrou Concello no está Concello fai arrastrando. 2 anos, Vamos. señor Calvo. Queren deixar terminar, eu a vostede interrumpir. Sí. Vou nos chamar a orden, non me sigan porque chamo a orden. Termine. Aquí estamos arrastrando a deuda contraída polo anterior gobierno neste ayuntamiento que estamos amortizando nós. Non queran tapar o sol con dedo, porque é imposible. Os créditos están aí. E orbando os mandeiros, porque non mira toda a xente. Dicía que non se dicía nada, eu digo, como non se debe nada? Mandeiros vamos, e tamén nos vou mandar, tanto debemos de pagar. Porque nós sí que somos un gobierno sólido, e con ganas de traballar. Bueno. Teñen algo máis que dicir de contagiado? Que quedaban solo por pagar 13.000 euros, non sei que di vostede. 13.000 euros de qué? De facturas pendentes. Dos créditos. Sí. No. Vamos a ver. Eu que lle dixen é que durante o noso mandato as facturas que quedaron pendentes e o que quedaba pendente para o ano seguinte tiña a súa correspondiente asignación presupuestaria. Vostede con que vai a pagar eses 126.000 euros que ten e que non ten asignados presupuestariamente? Teremos que ver a liquidación do 21 para ver de onde sacou eses cargos. Sábeme dicir así do que se lle viña a cabeza de que partida presupuestaria sacou para pagar eses cargos? Vostede non se preocupe polas cuentas do Concello. No, Quen somos os responsables somos nós. E nós facemos os responsables dos nosos gastos. Non o dudo. Mire, compre destacar a boa saúde é un amigo do Concello da Ourada que temos aprendido un pasivo de remanente de 809.000 euros. 994 minutos. Así como resultado orzamentario tamén en dispositivo de 122.971 euros. A pesar das mellores dificultades habidas ao longo do exercicio, como consecuencia da grave situación sanitaria que atravesamos coa pandemia do COVID-19, circunstancia que nos ven obligando a fazer un maior esforzo para poder atender as necesidades non de algún veciño, senón de todos os veciños, de todos. Igualmente, destacar que estamos cumplindo puntualmente o pago da amortización a intereses de 190.000 euros no exercicio da escalofriante débeda deixada polo anterior goberno do PP, que corresponden con facturas sin pagar no ano 2012 emitidas no queixo, supuestamente. En definitiva, o documento da conta xeral está completo, cumpre con todos os requisitos legais. Digan o que digan vostedes. Tanto de estabilidade orzamentaria como da regra de gasto, a pesar de non ser obligatorio en este exercicio pola moratoria aprobada do Goberno, estando tamén debidamente informado polo secretario interventor. Polo que propoñemos ao Pleno da Corporación a súa aprobación coa remisión tamén ao Concello de Contas. Se plantea un debate,
se plantean debate como nos, non lle vamos a entrar ao tato. Recoméndoles que non volvan a facer o ridículo, como anos pasado, cando denunciaron falsedades no Consello de Contas do ano 2019, polo que levaron un monte non durella no Consello de Contas. Non se saber nada, chegou aquí unha resolución. E validaron perfectamente as contas enviadas por este goberno, quedando no máis absoluto ridículo e demostrando un comportamento mezquino, vergoñante e de falta de escrúpulos que a xente derrubada, facendo esas denuncias. Intentando, como non, a paralización do Concello. Non buscades cooperar, buscades enfrentamento. Tedes que empezar a digerir a derrota. Non a tedes digerir. Outra vez. Se teñen algo que dicir, díganos. Non votamos. Teñen a palabra. Vamos a ver, eu quero lle preguntar tanto que daba ahora que alardea tanto de que do que ten. Pódeme dicir tanto que daba cando usted colleu posesión, tomou posesión do seu cargo? Estou-lle facendo unha pregunta. Siga, usted mismo Estou-lle facendo unha pregunta. Usted ten a palabra. Fala o que teñen que falar e pois a falar. Vale. Pois mire, voulle dicir eu canto quedaba. Quedaban máis de 500.000 euros nas contas e quedaban 800 e pico mil de remanente de tesorería. Usted agora non veña alardeando nada do que quedaba. Pedille un informe ao secretario e aí vai a reflexar todo. Non veña alardeando do que ten agora porque o que ten é porque quedaba de antes. E non veña alardeando de que está pagando, que está facendo un esfuerzo grandísimo, porque lle vou dicir eu, o esfuerzo que fai xa se fixo anteriormente moi grande. Fíxose moi grande para poder pagar este crédito. Usted o que está terminando de pagar o crédito. Isto é como cando se saca unha hipoteca, sabe? Eu non sei se sabe usted o que é iso, pero cando se saca unha hipoteca, primeiro pagan os intereses máis gordos e pouco de capital. E ao final é cando se paga o capital. E é o que está pagando vostede. Non é que vostede paga esfuerzo ningún. O esfuerzo fíxose antes para poñer as cousas ao día. Do 2012 para diantes é cando se fixo. Nadie está dicindo que non había débeda. Claro que había débeda. Pero iso nós xa o reconocemos. Pero usted non pode dicir o que quedaba, verdad? Porque non lle convén decir o que quedaba. Quedaban 13.000 euros de facturas por pagar. Non mete na mesa, por favor. Quedaban 13.000 euros de facturas por pagar cando usted entrou no goberno. Por que non di eso? Por que non conta a verdade? Pero por que non conta a verdade? Por que non di que usted agora está gastando por aí o que lle dá a gana? Porque hai liquidación, pero porque quedou de antes. Non poña esa cara, que iso vai se descubrir. Iso vai se descubrir co informe que fago o secretario. Aparte que xa temos nosa acta de arqueo, así que non se preocupe, que sabemos perfectamente como estaba nese momento. Por favor. Quen lle fai os escritos, por certo? Quen lle fai os escritos? Porque se ve que ten que ler para contestar. Quen lle fai os escritos? A ver, votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. Cuarto punto. Da conta dos decretos de alcaldía celebrados dende a última sesión ordinaria celebrada. Aquí quero dicir algo. Aí se ten que dicir algo sempre se está a mesma. Quero dicir unha cousa, non ten nada que ver con decretos. Vostede, se non sabe como funciona, pero xa dixen en anteriores. Pero mire, voulle dicir eu como funciona. Pero non ten a palabra. O artículo 91.2. Non ten a palabra, pero non ten a palabra. Déixeme Pero non a ten. Vale. Non a ten, mire, chamo orde, xa é a terceira vez que está a avisar. Ou se comporta, ou a chamo orde. É vostede sabe que o fai. E non repite na mesa. Seamos un pouquinho. Bueno, agora temos unha moción de urgencia. Os decretos non nos deixa falar, entonces. Nin deixa decir o que teño que decir. Pero vostede sabe como funciona. Sí, por eso yo iba a decir. Bueno. Sí, por eso yo iba a decir. Se non O sabe... artículo 91.2 do Reglamento das Entidades Locales con todos os Fágao asuntos se por debatirán escrito. e votarán por Por el favor, orden non en alza que voz. estés. Non alza voz. Fágao por escrito eses artículos. Vale, sabe que está incumplindo a lei. Mandos al Sabe que presidente. está incumplindo a lei. Sabe que está incumplindo a lei. Aquí nós non estamos a perder o tempo con... Claro, pero precisamente nos decretos que é onde están as facturas e as cousas... Chamo orden por primeira vez. Vale, xa. Chamo orden por primeira vez. Foi avisada 3 veces. Sigue. Falan as dúas, non deixan falar. Compórtense. A ver, agora votamos unha moción de urxencia. Votamos unha moción de urxencia
que presenta o sindicato labrego de comisións labregas. Vamos votar a ausencia. Perdón, quero falar. A ver, que Nós non podemos votar a ausencia sin saber que vamos a votar. Nós temos que ter a moción. Tiña que darnos a moción para ler e nós despois votaremos a ausencia ou non, dependendo do que sea. Pero non podemos votar así a ausencia a lo largo. Bueno, por vou na ler eu. Vou na ler. Perfecto. É unha moción que presenta Non se pode pedir a moción sin votar os... sin votar, verdade? Pero é que nós tenemos que ter a moción, porque senón por que vamos a votar urxente ou non, sin saber de que dar. Chegou a última hora. Por iso se chegou mandou. A nós non, como sempre. Vale, pues venga. Pasamos á seguinte moción. Número 5. Moción que presenta o Grupo Popular para aclarar a saúde económica do Concello cando o novo goberno do Sr. Calvo tomou posesión o día 15 de xunio de 2019. Ten a palabra. Bueno, pues presentamos esta moción e exponemos os motivos. Algún tempo antes da celebración das eleccións do 2019, empezáronse a difundir certas afirmacións por parte do actual alcalde sobre a situación económica do Concello. Según o señor Calvo, o Concello estaba a punto de ser intervido porque estaba nunha situación económica moi preocupante, ata o punto de estar ao borde da bancarrota, incluso culpando desta situación o anterior equipo de goberno, os cales, según o actual alcalde, cometeran ilegalidades ata o punto de enriquecerse ilícitamente. Unha vez chegado ao Concello con toda a documentación no seu poder, 2 anos e medio despois, ninguén está denunciado, imputado ou xulgado. Debido a esta situación, emparándonos no artículo 173 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, solicitamos: logo de prometer a esta saciedade que se iba a realizar unha auditoría externa e pasados 2 anos non se sabe nada da mesma, instamos ao alcalde a realizala no plazo máximo de 4 meses, ou ben que recoñeza públicamente que non se vai facer e só foi unha promesa incumplida máis aos veciños e veciñas da Bolada. Que por parte da Secretaría Municipal se emita informe sobre a saúde económica do Concello da Bolada cando o alcalde Luís Calvo toma posesión do seu cargo a 15 de xuño de 2019. Vostede non se recorda que creo que foi en febreiro do 2020 tuve que mandarle un escrito de dar al día para que non seguira chamando a Secretaría de Intervención todos os días que son 4 veces. Acontece. Vostedes, cando queren algo, pasen por ventanilla. E fagan por escrito que serán atendidos canto antes. E deixese de exigir aquí nada. Vostedes non están ni en condicións ni nada de exigir nada. Vostedes non están en condicións de nada. Vamos a ver. O 25 de agosto de 2020 aprobouse por resolución da alcaldía a liquidación do orzamento do 2019. Esta é a contestación á súa moción. E o 15 de febreiro de 2021 realizouse a Comisión Especial de Contas. E o 18 de febreiro de 2021 aprobouse a conta xeral do exercicio de 2019 polo Pleno. E o 19 de febreiro de 2021 rendiuse a conta xeral do exercicio 2019 ao Consello de Contas de Galicia, aos tribunais da correspondiente plataforma. Como tivestes acceso a toda a información, a toda a documentación, a cual se manifesta a situación do Concello no ano 2019, a moción resulta extemporánea. Por que traigan esta moción? Despois de casi 3 anos. Resulta extemporánea. Fan política que non ten sentido. A vosa política non ten sentido. E vou comentar as cuentas eu, por se non quedamos claro antes, vou volver a decir. Cando nós collemos o Concello, había por un lado un préstamo do Banco Bilbao de Vizcaya, 550.698,72 euros para devolver. Había un anticipo da Diputación que ainda faltaban por devolver 29.968,98, que é outro préstamo anticipo da Diputación que estamos devolvendo nós. Quedan no Banco de Bilbao ahora mismo para devolver 91.783,12. Na Diputación, 17.312,64. E cabe señalar tamén que o Concello, no que según vostede non está gobernado,
Para poder realizar e desempeñar os traballos, tuvemos que fazer un esfuerzo moi grande, porque aquí non había nada para traballar. Mira, empezando por comprar un cortacésped, motosierras podadoras telescópicas, motosierras normales, unha furgoneta para servicios sociales, o Jeep para o Concello, que estábamos hasta sin coche, unha giratoria que se chama Kika, non é Chimpí, A da foto. é unha giratoria, desbrozadoras de brazo. A ver, non había nada. Un momentín. Desbrozadoras, non vayamos a interrumpir, non vayamos a poñernos algo de eles. Desbrozadoras de brazo do trator, xuegos de chaves, aceites, lubricantes. Aquí non se podía cambiar un filtro no trator ni nada, a xente do Concello, porque non, aí non hubo nada. Nós cando chegamos aí estaba todo valeiro. Compresores de aire, incluso papeleras que tuvemos que comprar, contenedores, desbrozadoras de brazo, equipos informáticos, sillas de oficina, paletas, angazos, material de jardinería. Ruego silencio, señora Paula. Ruego silencio. Cando vostedes propoñeron unha moción, nadie os molestou. Ruego silencio. Orden. Entón, que quere máis vostede que lle conteste a isto? Como está o Concello? Pois foi na situación que topamos. E estas son cousas que están aí. É que non as inventamos nós. Está aí. E senón, falo os traballadores do Concello, os que estaban aquí de vello, e o poden explicar a cada minuto. Ten a palabra. Recordo perfectamente o escrito que me mandou, pero mire, o mismo que lle fai os escritos, que lle diga tamén que o secretario é o secretario de toda a corporación, non solamente do goberno. Entonces, eu, cando necesite preguntarle algo, desde logo que lle vou preguntar porque estou no meu dereito. Eso, para empezar. Ten a obriga, porque así o pon a lei, de facer os informes que nós lle pidamos. Así que un informe espero que se fai. Fala vostede das chaves. Por certo que cambiou as chaves. Sí, señor, gastou unha pasta nas chaves. Gastou unha pasta nas chaves do campo de fútbol que, por certo, non lle las dá cando eles os precisan. Gastou unha pasta nas chaves cando a escola de música pechou. Non digas nada, Óscar. Mira, gastou, non interrompa que estou falando eu. Gastou unha pasta nas chaves en pleno confinamento. Un momentín, silencio. Cando o alcalde presidente lle parezca que debe proceder á interrupción de un comentario, si o pode facer. Estamos, así que non se exceden os comentarios e falen con educación. Sí. Por certo, en pleno confinamiento cambiou as chaves á escola de música sin avisar e con condicións para devolver as chaves. Por certo que ben sabe todo o que se debía. Como é que non sabe vostede o que quedaba nas contas? Que raro. Igual é que non lle convén. Eu deixo aí. Nós, desde logo, votamos en contra esta moción porque entendemos que é unha moción fora de lugar, ademais é unha moción política rastrera. Votos en contra? E votos a favor? Siguiente. Sí, por motivos que xa hemos dixo antes aquí o Marcos Galego, por motivos de forza maior ten que ausentarse do pleno. Vale. Moitas gracias, Marcos, por existir. A ver, ruego sin preguntas. Poden empezar as preguntas. Por que no cartel das actividades navideñas que presenta o Concello non aparecen as da banda de música municipal da Mola? Non, como sabe vostede isto? Quen lle informou a vostede para fazer esta pregunta? Vostede? Bueno, a persona que leva... Mire, a persona que leva a súa página das redes sociales puxo un carteliño cas actividades navideñas. A vostede viu? Sí, claro. Viu no todo o mundo. Viu no todo o mundo, ese cartel. E
non aparecen as actividades da banda de música. Fixo Eu ben pregunto por qué. fazer esta pregunta, porque nós estamos cooperando constantemente ca banda, saben todos, Sí. e que les axudamos no que podemos e no que nos piden. Tamén lo saben eles. Entón, aquí, chamouselles por teléfono e dixeron que ainda que non o sabían, porque querían falar ca coral, facer algo conjuntamente. Cando souperan que xa non revisarían. Chamouse outra vez, e non o teléfono, entón foi cando se decidiu publicar. Pregunta contestada. Siguiente pregunta. Pode explicar por que habendo horas pagadas pola Xunta hai usuarios en lista de espera e sen ser atendidos? Bueno, esta pregunta podíamos, sí, podo explicarlo correctísimamente. Primeiro, para dar un bon servicio de axuda ao fogar, o primeiro que hai que facer é ter a xente, as traballadoras do SAF, que non lles falta, por exemplo, uniformes, non lles falta. Eso non é o que Non lles falta nada. Estou contestando eu, por favor, non sei como me pregunto. E a partir de aí empezamos a falar. Primeiro, se non se trata ben os traballadores, se non se pagan kilómetros, que nos cobraban algo así, se non trata ben, pois unha persona contenta fai un traballo moito mellor con estar descontento, eso sabemos por todos. Vamos a empezar por poñer a xente contento. Hasta aí xa chegamos. E agora, aquí, hai un reglamento. Estamos buscando incluso personas con titulación, estamos creando unha bolsa de empleo. Estamos en todo, non se preocupen. Os gestores estamos ampliando. Os gestores E xente con titulación tamén. Os gestores son búsquena. Búsquena. Pero non chegan os pequenos. Búsquena. Búsquena, nós estamos a buscando. Siguiente pregunta. Non me respondeu, por qué? Porque ten xente de lista de espera cando hai horas da Xunta, que paga a Xunta. Non me respondeu. Que non ten personal. Pero vostedes queren aquí, veñen aquí facer confrontación. Non, eu pregunto. É que veñen facer A mí me interesa o benestar da xente maior que está así a Vostede, a xente maior nunca lles interesou porque nunca miraron por eles. Nunca aquí se mirou por xente maior tal como estamos aquí. Xa está, non contesta. Non, é que xa lle contestei. Polo Terceira pregunta. visto, hai Por algún... favor, señora Paula. Como volvo a interrumpir, chamo agora. Pero que non contestou. Pero chamo agora. Por favor. Entonces digo que non conteste. Por favor, se hai que contestei, que queda aí grabado. Por Pero que favor. non contestou. Chamo a orde por primeira vez. E se non colle usted a palabra, e faga usted as preguntas. Cuarta pregunta. Perfecto. Perdón, terceira. Polo visto, hai algún veciño hospedado nun pendello. Podría dar unha explicación a isto? Aquí estamos na misma. Que veciño está aí hospedado? Vostede sabe. Por eso yo pregunto. Pero vostede sabe. Bueno, Sí, hai xente si diz que sí. A dis. Eu pregunto, por eso yo Oí, pregunto. escoitei. Sí, eso é o que dicía Eso é vostede. moito sorpresivo Posiblemente. tamén. No, a non Ese é o seu. Esa é a súa Non sei de que se extraña. Señora Paula. Perdón. Perdón. Exijo respeto. Se vostede sabe que hai unha persona vivindo no pendello, primeiro a súa obrigación é vir aquí unha nosa e dicir, oye, ten No. cuidado que pasa. É a súa. Vostede ten que custodiar os pendellos, non a nosa. Vou vigilar os pendellos de noite a dormir. Pero vostede, pero que pregunta para que para un momento. Así que vostede sabe que hai unha persona aí a combinada. Pois, e non denuncia, pois vostede é unha boa. Eu estou Vostede é unha preguntando. Parece ser que hai Parece ser. Parece ser. Eu estou preguntando. Parece ser. Estou preguntando que me dé unha explicación a isto. Vostede quen ten que custodiar os pendellos e todas as instalacións municipais. Parece ser. Sí. Son municipales. A vostede consta. Non, é algo municipal. Son É da Diputación. Son municipales. Vos sodes os que tedes que custodiar os Pedro. Non pendellos. teño chance. Para cambiar. Ni caso. Porque cando é para denegalos, decidelo vos, non día de Diputación. Ese é outro partido político, non? Vox. Sí, decide Vox. Despois fala desde respeto, pero bueno. Eso é. Siguiente pregunta. Ten vostede pensado arranxar a pista en Agra que vai ao Pereiro, onde unha persona dependente ten que pasar 3 veces a semana e está chea de baches?
E logo como vostede sabe que esta pista está cheia de baixo. Porque anda polo Concello. Aí agora anda polo Concello. Polo Concello. Non é agora, xa fai moito tempo que ando polo Concello. E logo porque cando empezaron ali no campo da festa botaron dúas gravillas hasta ali acima da costa e pararon, porque non a fixeron hasta baixo. Pero que usted leva 2 anos e medio. Porque non a fixeron. Usted Non ten me que, conteste. mire, ten que saber Porque cales non son, lo dixeron. mire, Entón, como non a fixo con usted anterior, usted tampouco. usted ten que saber Esa é a súa cales son as contestación. prioridades. Señora, por favor, Pero contestaste. por favor, eu sei o que teño que fazer, por favor. Se me volve a interrumpir a próxima vez, sin ter a palabra, chamo a orde por segunda vez. Tranquilita. Por favor, contrólese. Controlase usted, Contrólese, por favor. Ten a palabra, pida a palabra, levanta o dedo. E cando o presidente lle dé a palabra, vostede pode falar. E mentres tanto, compórtese. E teñan educación, porque iso é sinónimo de educación. O máis me digo. É sinónimo de educación saber ganar silencio. Estamos aquí os concelleiros do Partido Anticorrupción. Non fan como vostedes, non se desvían o dinheiro. Pero este é moi liñeiro. Por favor. Este é moi liñeiro, non? Se iría onde dinheiro. Se empezamos a discutir todos uns cos outros, pida a palabra para falar. Se empezamos a discutir todos uns cos outros, eu teño visto algo que os que había que les digo que aquí non se trataba nada. Vamos. Agora tratanse as cousas. Que non se trataba nada. Agora tratanse as cousas. Por favor, se ten habido plenos de hasta 4 horas. Que está dicindo, home? Que está dicindo? Que está dicindo que non se trataba nada. Aquí sempre se deixou falar a oposición o tempo que quixo. Señora Paula, E debatir o que pida a se palabra cando queira falar. Vale. Teño avisado. Despois non digan que eu non voto fora. Bueno, o do veciño quedou claro. Quero Non, se decir- vostede sabe que se hai alguén aí, diga aquí que Quero nós decir, non teño por que dar datos nós actuaremos. con nombre e apelidos. Vostede non mira as prioridades dos veciños. En vez de andar traballando por aí a lo loco, o que ten é que mirar as prioridades. Por favor, E esta é unha prioridade. Fiña esas preguntas. A ver. Vostede sabe como está esa cartera. Sí. E logo, porque me dicen a mí os veciños, cando vou a Agra, cando vou a Brocos, cando vou a Seixo, Sirinho todos. cando vou a Bada, dixonme, agora vemos aquí o alcalde, yo Gonzalo López, antes non corríamos. Pero Agora a andar. pista está así arreglada. Miradle o voto de humildade canto valeu. Agora camiñadas. Antes non vos facía falta, agora camiñadas. Eso está moi ben. Está moi ben que fagades vida social. Isto vamos facer, claro que vamos facer. Pero vai facer este goberno. Vale, siguiente pregunta. Podría explicar por que sacou do palco de Irián un foco que xa estaba posto? Vostede podría nos explicar por que facía cortes de escuto? Pero habrá que o colocar outra vez. Pero já estamos. Pero que leva 3 meses sin colocar. Leva 3 meses. Este foco, Sufre tamén de memoria. claro, sí, sufro de todo. O único que non sufre é vostede. Siguiente. Este foco foi retirado porque parece ser que necesitaban o foco noutro sitio. Fuñón. Eso mesmo dixo o seu electricista. Así que, bueno, se usted non sabe o que di o seu electricista, Non sabe de voz máis que nós. pois, se o anda dicindo por aí, será que a xente o escoita. Ao millón, Vale, posiblemente. entonces, eu o que lle pido é que o foco volva ao seu sitio. Porque xa non tiña por que salir dali. Vostede non, cando se algún día está aquí sentado no sillón, paga o seu traballo, que nós estamos facendo nós. Vostede non ten nada que nos pedirnos nada. Nada. Darnos consellos e que señan a boa intención. Entón sí que os aceptamos. Pero mientras veñen con confrontación, que quede seguir con vostede. Siguiente pregunta. Por que non asistiu vostede ou algún membro do equipo de goberno á inauguración do Obradoiro ou da reivindicación da baixada da peaxe da autopista 53? Esta é unha boa pregunta. Eu creo que saliu nos periódicos o día da inauguración, pero non salín así na foto do Partido Popular da Volada, que vi. Colleron unha foto onde a mí non se me vía Mentirei. e puñeron. Está aí. Que me chamou xente, veciño, dicindo que pouca vergonza teñen que o pai me están facendo o noso representante. Bueno, está aí. Mire, Siguiente pregunta. quero dicir algo sobre isto, porque xa que vexo que vostede minte, e minte así tan descaradamente, eu sei que vostede non estuvo ali, e sabe todo o mundo que non estuvo ali.
Entonces, bueno, usted é o Por seu, que mire? como sempre. Bueno, Non sei por que mire. Pero E na baixada da peaxe tamén, estuvo. Pero- E mire, na reunión que hubo antonte, o lunes en Pontevedra, sobre os parques eólicos aquí que lle interesan a Granada, estuvo tamén. Eu entero meter todo, señor Castro. Non sei se chama campus. Pero diga Ahora por mesmo, favor. te poña a volta a ver se estou meio. Mm. Fale co alcalde do Dozón. Sí, sí. Non veñen aquí fazer o ridículo. Vale, vale. Mal E intención. na baixada do peaxe tamén estivo. Fágamo todo. Estivo. Pero vostede. Estivo na reunión do Ni lunes. conta vou eu, ni o que facemos nós, é que Claro. vostede Pero non simplemente... van saber. Pero Paula, coño, venga, chamo a orde por segunda vez. Chamo a orde por segunda vez. Siguiente pregunta. Pero señora estou pedindo a Seis. palabra. Existe maquinaria privada guardada nas instalacións municipales? Home, existe algo, sí. Ajá. Vai dicir ao vídeo, sabe, o coche logo. Xa, xa. E a que se debe o que se debe o motivo? Porque non é o vídeo nada máis, o que ten ali o coche. É o vídeo que ten ali o coche, ou non hai nada máis. Home, o vídeo dei eu permiso. Sí, pero nada máis, só o vídeo. Non hai ninguna outra maquinaria. Por favor, fixo a pregunta e agora contesto. Coño, Conteste, pero conteste o a verdade. que isto parece? A ver, Conteste a verdade. vamos a ver, o vídeo dixome, Luís, o deixo o coche, a policía ali, o levo outro que dá, se non hai ningún problema. E o outro veciño, que por supuesto, claro, nós falamos con veciños, non facemos. Sí, E sí. é o pleno, precisamente, esta pregunta. Sí, sí. Pregúntelle a Ramiro, que foi quen lle dou permiso. E hasta dixo que o tiña nun papel por escrito. Pero usted agora é o alcalde, non é? Ai, agora, Agora usted é o alcalde, Agora leva non, dous Ramiro non anos, gobernaba leva ben. 2 anos e medio. Ramiro non gobernaba ben. Ai, eu non o sei, Ai, non o usted sabe. pode dicir que lle deu permiso a Anda, Ramiro, por eso xa o favor. sabremos, non se Siguiente preocupe. pregunta. Bueno, No, digo esta, ya o vídeo logo que retiro o coche esta, dele. esta pregunta, o alcalde é vostede. Tiña ben, facer. Bueno, esta pregunta Ai, xa... señora Paula, pero que ten vostede hoxe? A que non me das a palabra? Pero estamos falando sin preguntas. Pero- Poña pero- vostede pero- a portavocía. Poña vostede a portavocía. Siguiente. Recentemente estivemos no Concello mirando o desglose das dietas dos concelleiros, nas que non aparecían as dietas do tenente alcalde. Sigue aquí. Pois se nos pode explicar por qué, onde están? Pero ten a hacerlo eles. Mira onde está. É porque non se nos deu acceso o outro día. Pero quen non lle deu acceso a ler? Claro, o outro día fomos a ver as dietas e esas O non mío aparecían. non son como mirar. Non, tú lo sabemos. Claro que sí. Que non se Non pode sei que mirar. nos contemos de máis. Non, Porque somos o partido máis legal que hai en España e non pertenecemos a ninguna organización criminal. el tiempo lo dirá. Estamos. Siguiente pregunta. Sabe que está obligado a entregarnos as resolucións das xuntas de goberno. Fai meses que non temos acceso nin á primeira. A ver cando pensa entregarnos, cando sabe que Están teñen que pasar todas- 15 días. Gobierno transparente. Están todas publicadas no portal de transparencia. Sí, vale, hombre. Eso xa non Mire, lo di. mire, Eso xa non lo dixo de outra vez. Mire vostede por dónde. Pero non é verdade. Pues mire, señores, Mirei varias veces. muchísimas gracias por existir, levantamos la sesión, e que teñan suerte, que toco gordo de Navidad. Aquí na bola. Moitas gracias. Muchas gracias.